Moi ben. Ben, pois moi bo día. Queremos presentar como BNG unha proposta que imos levar ao pleno deste mes de marzo. É unha proposta para rehabilitar as ruínas da Caramoniña, algo sobre o que xa se falou en distintas ocasións, mas que sempre ficou aí como proxecto, cando mesmo desde a xente do barrio ten interés en que se faga, xa o presentaron como unha proposta para os orzamentos participativos, e ficou aí, hai proxectos neste caso, hai posibilidades de facelo. Nós entendemos que debería de comezar a traballarse nun proxecto que é certo que pola súa envergadura pode ser de carácter plurianual, pode ser en colaboración con outras administracións, mas que habería que ir dando pasos. Chamounos a atención que xustamente esta rehabilitación das ruínas de Caramoniña, que durante os últimos anos estivo sempre presente no proxecto de orzamentos, sen executarse. É verdade, como acontece con tantas outras cuestións, neste caso desapareceu deste último proxecto de orzamentos presentado polo Grupo de Goberno. Entón, quería simplemente salientar como consideracións previas que Santiago foi unha das cidades seleccionadas na edición 2019-2020 para o concurso Driehaus, que convoca o Ministerio de Transportes, de Mobilidade e de Axenda Urbana, xustamente coa intención de axudar a recuperar o patrimonio arquitectónico. E xustamente o centro dese concurso era facer proxectos para rehabilitar a área da Caramoniña, unha área claramente infrautilizada, aínda que moi céntrica, pouco accesível e mal conectada co resto do tecido urbano. Poder conectar iso, xustamente entre o Parque de Bonaval e Almáciga, poder facer aí unha zona de tránsito claro a través dos parques, dos xardíns, dos espazos, para poder rehabilitar esas casas e esas hortas traseiras que hai que incorporar ao espazo público, parecenos que é importante. Houbo, pois, nesa proposta de proxectos distintas ideas, distintas iniciativas que se puxeron en riba da mesa, con obxectivo recuperar as construcións existentes, era para destinalas a 5 vivendas temporais para estudantes e unha para artistas, bolseiros, bolseiras do Centro Galego de Arte Contemporánea, para xustamente poder recuperar eses espazos e poder dedicar tamén outros a usos complementarios, obradoiros, artistas, espazos de traballo vinculados ao mundo da cultura. Houbo, como dixen, unha proposta seleccionada para primeiro premio, pero houbo tamén mencións de honra a distintas propostas, a distintas propostas que nos parecennos que todas teñen cuestións positivas e moitos elementos tamén en común dos que se poderían partir. Pero, como comentaba, esta cuestión de consolidación das ruínas da Caramoniña e un proxecto de rehabilitación, é certo que desde unha perspectiva de non facer unha intervención tan global, leva anos aparecendo no orzamento municipal. No capítulo 6 de orzamentos municipais de investimentos, normalmente había unha epígrafe que sempre aparecía así: consolidación das ruínas da Caramoniña, desde o ano 2018 aparece dotada con 90.000 euros, até o ano 2020 con 120.000 euros, pero sen executar. Na proposta para o ano 2021 desaparece. Nos entendemos que non é boa esta desaparición e que, aínda que fose por fases, deberíamos de poñer en riba da mesa que se pode facer. É certo que aí hai varias cuestións, pois a reurbanización simplemente dos pavimentos da Ruela, a rehabilitación da muralla do parque, mesmo un tramo da rúa Teo, a creación dun par de aberturas na muralla do parque para conectar a Ruela, pero, por último, a rehabilitación desas edificacións en ruínas entre a Ruela e as hortas municipais e a casa que está no parque entre o CEGAC e o Museo do Pobo Galego. Nos entendemos que para iso que hai que facer é, por un lado, buscar a colaboración de distintas administracións, entre elas, algunhas poden ser o Consorcio da cidade sin ninguna dúbida, pero tamén poder presentalo algún proxecto de ámbito internacional ou poder chegar a algunhas sinerxias tamén coa universidade que tamén estaría interesada nun proxecto deste tipo. E entendemos que algunhas das partes deste proxecto, polo menos para economizar, poderían vincularse tamén á creación dun obradoiro de emprego
de tal maneira, pois así que se fornece de coñecementos e de boas prácticas ás persoas que están en paro, tendo en conta pois iso, a importancia da crise nestes momentos e a necesidade de buscar tamén elementos que poidan pois dar traballo a persoas, sobre todo a persoas novas que nestes momentos están sufrindo moito. Entón, nós entendemos, xa digo, que isto é un proxecto de gran envergadura, que se podería levar a cabo en varias fases, que habería que planificar e co que habería que colaborar entre distintas administracións. Pero entendemos que é unha mágoa que non entendemos que desapareza do orzamento de 2021 e por iso imos propor que se inste aos correspondentes órganos do goberno local a estudar primeiro cal é o proxecto que mellor se adecúa, a buscar esa colaboración orzamentaria con outras administracións e a dotar, a facer unha planificación plurianual que fase por fase vaya facendo intervencións até poñendo pois iso nunha anualidade para rematar con esas obras de rehabilitación das ruínas da Caramoniña. Entendemos que iso é unha recuperación dun espazo importante para o conxunto da poboación de Santiago, que moitas veces pois descoñece cousas que temos pois moi nas proximidades, mas tamén non negamos que un proxecto deste tipo tamén tería pois moitísima importancia desde o punto de vista turístico, desde ese punto de vista que entendemos sempre que levar visitantes que chegan a Santiago de Compostela aos barrios, ver e coñecer pois a dimensión da cidade nas súas múltiples facetas e poder facer ese saír única e exclusivamente da catedral e das rúas máis inmediatas da contorna. Entendemos que ese cumpre, por tanto, varias cuestións, un proxecto deste tipo, que xa digo, imos levar como iniciativa pois ao próximo pleno municipal. E isto era o que vos quería contar, non sei se tedes algunha pregunta. Non. Moi ben. Perfecto.